Vamos a comenzar con Javier, que hasta ahora hai un día era director. Un día, esas fotos tamén van. Aquí sí que hai mobilidade. Era director do Banco de Terras de Galicia e, bueno, un dos principais instrumentos diseñados específicamente para loitar contra esa aparente falta de mobilidade que temos da terra galicia. E nos vai comentar, bueno, os instrumentos de xestión político-privados, que este era o, digamos, o marco da ponencia, porque despois estará as dúas ponencias, porque despois estará Santiago, que nos fala da estrategia privada, e ao título da ponencia de Javier, Xestión da Terra, Xestionar o continente, dándole contigo. Javier, todo a 15 minutos. Bueno, antes de nada vou intentar ser ameno, porque esta é a pior hora para estas cousas. A ver se non vos dormides todos. A ver, eu puxen este nome, quería explicar o porqué lle puxen este nome primeiro ao que é a ponencia de xestionar o continente dándolle contigo. De todos os instrumentos que vamos ver hoxe aquí, despois nos falará Santiago de perspectiva privada e Miguel nos falará do proceso de concentración ou de reestruturación parcelaria, o Banco de Terras quizás é o máis diferente nese sentido, porque digamos que o fin do Banco de Terras non é en ningún momento facer unha intervención directa ou unha xestión directa sobre a propiedade, sen un subuso desa parcela. A misión principal do Banco de Terras é que a terra se use independentemente de que sea usada polo propietario ou por xente que poida acceder ao uso desa terra. Como ben facía José María, decía José María, pues, estamos falando dun instrumento de xestión máis. Non é ningún instrumento que vai a sacar, digamos que o problema do abandono en Galicia, por si solo, nin é siquiera o instrumento principal, é un instrumento máis como calquera outro. E antes de nada, digamos que vou ser de moi pouca diapositiva, pero esta diapositiva sí que me parece moi interesante verla, non? Que é, pois, que supón a xestión da terra. Vamos a empezar por aí antes de entrar no que é o banco en sí. E aquí temos, digamos, o que supón se a xestionamos e aquí se non a xestionamos. Lóxicamente, se aplicamos medidas innovadoras de xestión, vamos a favorecer o emprendemento, poñeremos en valor o territorio a través desas medidas e vamos a causar que haiga riqueza no territorio, que surjan iniciativas de carácter económico e ao mesmo tempo vamos a facer xestión medioambiental. Isto faremos todo xestionando. Se non xestionamos, o que pasará será todo ao contrario. Non vamos a favorecer que se desenvolva económicamente un territorio. Se non hai economía, por moita volta que leamos, se non hai maneira de vivir, se a xente non ten posibilidades de vivir no territorio, vai acabar abandonando e iso vai levar a que haiga a migración dese territorio, por lo tanto máis abandono e tamén que haiga desastres medioambientales. Me parece moi importante fijarnos neste segundo panel porque desde a miña perspectiva moitas veces falamos do desenvolvemento territorial e falamos sempre a veces se fala de desenvolvemento productivo, desenvolvemento non productivo e eu pois non acabo de ver así. Eu creo que sempre ten que haber que haiga desenvolvemento non productivos, entendendo como non productivos aqueles que non xeren, digamos, unha economía directa, non? Creo que sempre ten que haber iniciativa económica, sempre ten que haber algún tipo de recurso económico que faga a población se quede. Si, por exemplo, unha conservación dun paisaxe está moi ben, pero se vai asociada a, digamos, que ao recurso turístico, a como a xente pode visitar, a como a xente pode aproveitar ese recurso paisaxístico, esa conservación natural, pois para sacar rendemento económico, eu como habitante desa zona me poda quedar a vivir ali. Agora, se lóxicamente a mí me conservan o territorio onde eu vivo, pero non podo sobrevivir a conta del, o que vou facer é emigrar a outros territorios onde realmente pode sacar a súa supervivencia económica. Iso que vai levar a que haiga abandono. Se non hai que xestión, se abandona. E se se abandona, pois lóxicamente vai haber máis emigración e estaremos continuamente nun bucle que estamos cada vez creando máis abandono. Con isto, que quero decir? Bueno, pois que cando xestionamos a terra, tanto desde o punto de vista do Banco de Terras como de calquera outra instrumento de xestión que haiga, eu creo que nunca debemos perder a perspectiva de que de aí temos que xerar riqueza, entendendo como riqueza a subsistencia de unha persona. Non falo de ganar millóns, sino de que eu, que a miña familia, poida vivir nese territorio, aproveitando de calquera das infinitas posibilidades que nos dá, forestal, agraria, agrícola, aproveitando a auga, caminería, o que sexa, co que va ao territorio, lógicamente, cas particularidades e cas propiedades que tiene ese territorio. Pero se non podo vivir ben, me vou.
Eso, por lo menos, é o que se está vendo. E a mí me costa traballo creer que podemos luchar contra iso directamente, non? Os poño un exemplo, porque, bueno, un exemplo que me toca máis ou menos de cerca. Hai unha parroquia en Galí que se chama Zorra, que, digamos que tuvo un descenso da población de máis dun 125% nos últimos 25 anos. E, curiosamente, é unha das poucas parroquias do concello que está aumentando a población neste momento. E que foi o que cambiou? Bueno, pues, o único que cambiou é que estaba un monte completamente abandonado sin xestión e de repente se está utilizando para dúas cousas. Unha, como eu non gusta tanto do punto de vista paisaxístico como o sector eólico, e outra para o pastoreo. Bueno, pues, o feito de estar creando recurso económico está facendo que aumente a población. E, curiosamente, están empezando a aumentar as explotacións tamén do pastoreo. Con isto que quero decir? Que, lógicamente, todos somos moi buenas personas, pero que ao final todos necesitamos comer e todos acabamos buscando a moneda por algún lado. Entonces, eu creo que debemos gestionar desde a perspectiva de conservar o entorno, desde a perspectiva de entender, por exemplo, en Galicia, que temos un contorno natural que é super aproveitable, pero sempre entendendo que temos que vivir dese territorio e que para iso pues, temos que gestionar. Antes falábamos a mañá de legislación, de se había moitas leyes, de se non había moitas leyes, de se hai moitos instrumentos de xestión, se non hai moitos instrumentos de xestión. Bueno, eu considero que leyes hai, podrán estar mellor ou peor según unha perspectiva que vexa, pero leyes hai, e incluso considero que hai instrumentos. Creo que hoxe, por poñer un caso que temos aí, para xestionar dentro da propiedade, podemos acudir a estructuración parcelaria, a concentración parcelaria, para xestionar dentro temos o Banco de Terras, a Sociedade de Fomento Forestal, incluso para xestionar do punto de vista pura e duramente especulativo, pois temos a Sociedade de Inversión en Terra Agraria, non falo neste caso de terra urbana, pero cal é o problema que temos? Que non coordinamos os instrumentos. Estamos indo hasta certo punto todos por libre. O Banco de Terras ten unhas fincas que están aí abandonadas, que incorporan, que son o propiedade do Banco de Terras o que incorpora a xente, e a ver que pasa. A sopor van un pouco por libre e a ver se conseguimos unhos propietarios que sean capaces de montar unha sopor. A concentración decide concentrar aquela zona, pero non ten en conta se esa zona se vai usar ou non. E, sinceramente, creo que nos sobran recursos, e que nos sobran instrumentos de xestión. Cal é o problema? Que non estamos coordinados. Como sería unha xestión da terra ideal? Bueno, pois que, por exemplo, que pouco falará Miguel, do borrador da Lei de Mellora da Estructura Territorial Agraria, que por aí empezamos a introducir algún tipo de coordinación. O ideal sería que, se nunha zona facemos unha concentración parcelaria, se fai unha concentración parcelaria, toda aquela que non teña xestión directa do seu propietario, xa sea de maneira, digamos, implícita, traballando o Banco de Terra, sacaron deses propietarios para que poñan en valor e poidan vir as outras explotacións a aproveitarse desa terra, que se ao mesmo tempo estamos gestionando unha zona de monte, pois xa poidamos cos propietarios tratar de leválos a que conformen unha sopor e que ao mesmo tempo pois manteñamos os criterios de conservación do territorio e os criterios de conservación natural. Se facemos todo iso de maneira coordinada, pois vamos a ter un territorio eficiente, no cual vamos a conservar todo, no cual vamos a manter todo e tamén vamos a sacar un rendimiento económico. Se o que facemos polo contrario é concentración parcelaria se fai aí, deixamos a concentración feita, pero o 25% do territorio vai a quedar abandonado porque os propietarios viven fora. Vale, perfecto. Que facemos con ese territorio? Estáse perdendo. Para todo, absolutamente para todo. Entón temos problemas. Entón eu creo que o que temos é que tratar, e aí sí que temos unha responsabilidade nas administracións, tratar de coordinar todos os instrumentos de xestión público-privados, incluso tamén os instrumentos de xestión privados, de maneira que podamos facer unha xestión eficiente do territorio. Por que digo público-privados? Porque estes que están postos aquí, en principio, son instrumentos de xestión públicos. Pero nunca podemos olvidar que, por exemplo, aquí se falaba mañá de comunidades de monteleciñais, que ainda que haiga unha especie de control por parte do sector público, non deixa de ser xestión privada. Hai os arrendamentos de carácter privado, a cesións de uso, pois 50.000 cousas que pode haber, parzarías, 50.000 negocios jurídicos de cesión. E todo iso ten que estar coordinado. Ten que estar coordinado o público co privado. É responsabilidade do público poñer as normas, poñer as leyes, poñer, digamos que, crear o entorno para que se poida gestionar a terra. Pero non nos olvidemos, eu é unha cosa que comentou o Kiko a mañá e eu non estou de acordo con ele. Eu non creo que sea para nada, pero absolutamente para nada, obligación do sector público gestionar a terra. Creo que se eu, como xestor da terra, se persona que vou a sacar esa rentabilidade da terra, son eu que me teño que encargar de gestionar. Son eu que me teño que encargar de arala, que me teño que cuidar de plantala, que me teño que cuidar de limpala, e creo que o deber da administración é, en certo modo, crear un entorno favorable para que todo eso se faga de maneira o máis fácil posible ou o máis efectivo posible. Pero nunca de espaldas á población. Se a población
non quere apostar polo sector agrario, que non é o caso en Galicia, vou decir que eu creo que a veces hai demasiado, non sei, pesimismo nese sentido, pero se todo o mundo en Galicia non quixera apostar polo sector agrario, non vale de nada que as institucións públicas digan aquí vamos a facer concentración parcelarias con unha visión pura e duramente agrícola para que haya sector blanco. Non, a xente di, non, que non quero vacas, non me dá a gana. Bueno, pues, que fa? Unha concentración preciosa con uns prados perfectos, unha delimitación perfecta, uns camiños perfectos, e de repente o sector non quere. Non queremos absolutamente nada. Absolutamente nada. Aquí, despois nos van a falar dunha cooperativa. Están locos por ter terra. Pero están locos por ter terra porque teñen unha actividade detrás para esa terra. Se non existir esa actividade, non vale de nada. Entón, eu creo que aí, e ao mellor aí, moitas veces nos din que é a administración pública a que ten que pilotar a xestión e o sector privado ten que ter remolque. Eu considero que ten que ser todo ao revés. O sector privado que ten que decir que quere. E dentro da viabilidade, e dentro do respeto ao contorno e do respeto, digamos, a nosa propia idiosincrasia, é a administración a que ten que crear ese entorno económico, social, natural, o que sexa, ten que crear ese entorno para que o sector privado poida desenvolver a súa actividade. Entón, por decirlo de algún xeito, son as cooperativas agrarias as que nos teñen que decir que banco de terras queren para nos poder crear un entorno legal e legislativo que dé o banco de terras que se necesita para desenvolver o sector agrario. Son as asociacións de custodia do territorio, por aquí temos alguén que nos teñen que decir que banco de terras queren para nos poder tamén cumprir cos seus objetivos. E son as asociacións de forestais, de madeiristas e de produtores forestais as que nos teñen que decir que banco de terras queren para que nos podamos tamén dar iso. E despois, sí que é obligación da administración coordinar todas as necesidades que haya e tratar, pois, de crear un entorno para que se pueda sacar para aí. Xa centrándome no banco de terras, xa para falar un pouco xa dun instrumento concreto, que consideramos nós unha vez que oímos, porque cando se fixeron as leis tanto a 2007 como a de mobilidade de terras, me consta que nos dous casos nos sentamos con xente de diferentes sectores, sector forestal, sector agrícola, sector gandeiro, sector de custodia do territorio, houve conversacións con todo o mundo e todo o mundo nos dixo que necesidades había e que problemas ocupaban. Entón, a raíz de aí se fixo unha lei e se creou un instrumento con máis ou menos eficacia, pero bueno, que consideramos que pode ser un instrumento bo para Galicia. Que queremos que debe ser un banco de terras? Primeiro, consideramos que o banco de terras ten que ser un instrumento activo na mellora da organización territorial da propiedade. Un banco de terras non pode ser simplemente unha inmobiliaria que este situada ali en San Cayetano, no noso caso en Navarcia, ali en Santiago, e que de repente cheguen pois xente e digan, mira, aí vou deixo a miña cita para que rente. Se non facer labor inmobiliaria, pois alguén a que alamos e punto. Non, eu creo que eso non pode ser o noso traballo. Para iso están as agentes inmobiliarias que farían seguramente infinitamente mellor que a nós. Creo que nós temos que ter actividade, temos que ser activos nese momento. Temos que mirar por que non se moviliza a terra no noso sitio, cal é a problemática para que non se movilice, onde se necesita que haya oferta, onde se necesita que haya demanda, onde podemos dinamizar, onde temos que investigar a propiedade. Oye, moi importante, que en Galicia estamos falando de que simplemente en catastro aparecen máis de 350.000 parcelas que non teñen propietario, seguramente non sean tantas, pero estamos falando de un número moi elevado. A veces hai que investigar a propiedade, buscar onde está o propietario, que posibilidades, que garantía que temos que dar ao propietario. O sea, realmente estamos falando de unha dinamización global sobre o propietario para que poña esas fincas a disposición de que nas queira usar. E iso non lo podemos facer esperando. Por iso digo que temos que ser un instrumento, en principio, activo. Non podemos en ningún caso deixarnos levar pola marea. Temos que ser un instrumento dinamizador da xestión conxunta a través de diferentes instrumentos. Isto é un pouco difícil de entender, pero vos explico fácil. Se vos fijades o banco de terras é o que está no medio entre propiedade e uso. E iso só temos nós. Só temos o banco de terras. Porque nos procesos de concentración parcelaria, digamos que os técnicos de concentración, con quen se pegan, con quen traballan, con quen saquen adiante os seus procedimentos, con quen levan adiante o seu instrumento de xestión, é cos propietarios. Digamos que o uso ven despois, pero eles van a pegar cos propietarios. Ali fan as bases, ali fan o acuerdo, ali o camiño non vai por aquí, pero é todo con propietarios. Cando falamos calzozo, falamos tamén con propietarios que van a usar, pero afeitos con propietarios. Pero non hai absolutamente ningún instrumento que relacione os instrumentos de xestión que traballan con propietarios con instrumentos de xestión, como poden ser os privados, que vai a falar despois seguramente das cooperativas, que vai a ter o sector privado. É dicir, o sector privado está facendo arrendamento de maneira independiente,
estamos tendo cesións de uso de maneira independente, as comunidades de monte están falando de maneira independente, pero non hai nada que as coordine directamente con instrumentos de xestión da propiedade. E nós sí podemos ofrecer ese elemento diferenciador, sí podemos estar no medio, sí podemos decir a xente de concentración parcelaria que nos aproba a nova lei, oye, cuidado, non vayades por aquí, ide por aquí, porque nós sabemos que indo por aquí o sector privado nos está dicindo que vai a ter maior uso a terra que indo por este outro lado. Oye, se ides a facer unha zona que sea especificamente para a cuestión de castiñeiros ou para castaña o que sea, hombre, sendo un pouquinho máis tal, colocado os camiños desta maneira, porque sabemos que o uso vai dirigido aquí. E sabemos cantos propietarios se poden dirigir a iso. Oye, tratade de agrupar a todos os propietarios non productores, porque se agrupamos a todos os propietarios non productores e facemos un polígono con unhas masas pois de X propietarios que non van a producir, a non nos vai ser moito máis fácil de poñelas en valor e de arrendalas se están todas as masas xuntas que unha aquí e outra aí. E ese, digamos que elemento de falar con un lado e falar con outro podemos poñer nós. E de feito, na nova metade, a metade é a lei de mellora da estrutura territorial agraria, que realmente está en fase ainda anteproyectísimo, pero xa van meter ese tipo de coordinación. O Banco de Terra non vai ser simplemente un receptor de masas comuns, sino que vai ser un axente activo que vai a poñer, digamos, que en común ao sector privado con instrumentos de gestión pública. Entón, eu creo que ese traballo que sí que temos que facer desde o banco, e ainda que os recursos son os que son, e a Cristina Serrín mirando por aquí, a ver como facemos, pois sabe Dios, pero tenemos que tratar de entrar por aí. Pero tamén somos un elemento de intermediación entre a propiedade e os gestores do uso. É dicir, nós somos os que llevamos a decir aos propietarios que non uso, non damos estas garantías A, B, de cobro, de propiedade, de xestión, de que a xestión vai a ser como ten que ser, que vai ser acorde á legalidade e todo, para que o propietario se tranquilo e poña esas fincas para que a xestión é hábil. Entón, para nós esa é a nosa labor principal, que temos que seguir avanzando nesa. Non somos simplemente elementos de intermediación, somos elementos de garantía. Se un propietario mete as fincas no banco de terras, non é simplemente porque ya vayamos a poñer ali en Sitegal, na aplicación de xestión, e de repente alguén viene e digo, mira, arrendas esa finca, quero arrendar. Un propietario non mete nesa idea, porque, como vou decir, con esa idea se vai na inmobiliaria, porque aparte o tipo de inmobiliaria que se dá unha comisión máis alta, se moverá máis a liña verde. Non, se nos buscan a nós é porque somos garantes de propiedade, garantes de que van a sacar unha rentabilidade económica da finca e que van a cobrar independentemente de que paga outra parte, garantes de que esa finca, si se pode labrar, se vai a labrar, si se pode forestar, se vai a forestar, pero que non se vai a forestar se non se pode. O sea, realmente somos garantes de un montón de garantes de que a propiedade vai a estar levada como ten que levar e que se vai a gestionar a finca como se ten que gestionar. E aparte, pois, como vos comentaba agora, eso xa vos comentei antes, non? Que somos o elemento que temos que unir a administración co sector privado. Pero aparte de todo iso, tamén temos outra visión que se nos conoce moi pouco por eso, simplemente sale unha nota de prensa cada diciembre, e que a mí me parece por das cousas máis importantes que ten o banco por diante, non? E que seguramente teníamos que cambiarnos tamén un pouco o chip, que vamos a ser os agentes de control dos precios e dos negocios da terra. Cada ano en diciembre hai unha comisión técnica de precios e valores que está estipulada na lei de mobilidade, na cual forman parte as cooperativas, os ayuntamientos, as organizacións agrarias, diferentes departamentos da Xunta, que establecemos uns precios de arrendamento e allamento polas fincas. É certo que hoxe iso non está, digamos que, supoñendo un instrumento de control, porque, bueno, digamos que para dinamizar e todos están baixando os precios por baixo do real do mercado e todo, pero eu creo que sí que no futuro o Banco de Terras ten que ser algo así como a referencia a nivel de saber como se está vendendo a terra, como se está arrendando a terra, como se está perdendo a terra, e que os precios que se establecen nunha comisión, ben a que está ahora mismo, ou ben a que se cree posteriormente, que marquemos unha línea objetiva do precio real da terra. E isto, me parece que non, tamén é xestión. Xestión non é simplemente o que se faga sobre o propio terra, senón é a xestión do negocio da terra tamén é moi importante. Porque nos estamos topando con casos de propietarios, sobre todo no sector lácteo, que ahora necesitan terra porque os precios do leite pasaron o que pasaron e que están pagando auténticas salvajadas por unha hectárea de terra. E iso está distorsionando completamente o negocio da terra. A que está levando iso? A que a sociedade de inversión en terra, das que vos falaba antes, estén comprando auténticas barbaridades de hectáreas de terra e as fábricas se estén arrendando a precios que non son completamente negociables. O sea, non pode ser que eu estea pagando pola terra para subsistir. O sea, eu como gandeiro ou como agricultor teño que pagar pola terra un precio que me permita que despois eu poida ganar. E, sin embargo, hoxe, non sei se despois me corregirá eu, pero hai zonas
sobre todo na zona máis leiteiras, que pode ser a zona de Santa Comba, a zona de Lalín, o que sexa, que se están pagando hectáreas a precio de subsistencia. É dicir, pago isto e con isto por lo menos non quero. Pero iso non é rentable do punto de vista empresarial, o cual acabaremos teniendo eso. Entón, eu tamén creo que é unha labor dos instrumentos de xestión xestionar o control do mercado. Por eso, cada vez que falamos de mobilidade de terras agora, somos moi amigos de poñer mobilidade e mercado da terra mesmo. Non só mobilidade, nos preocupa a mobilidade, pero tamén nos preocupa o mercado. Porque mobilidade sin mercado non ten ningún tipo de sentido. Entonces, creo que tamén é labor do banco facer esa xestión de control dos precios ou de control de limitación dos precios e sacado ou tamén do negocio da terra. E para rematar, unha última fase, volvo ao principio a como se chamaba, digamos, que a ponencia, que era xestionar o continente dándolle contigo. Creo que é moito máis importante ser capaces de xestionar a terra dándolle un uso a esa terra que xestionar por xestionar. E para facer iso, para darlle contida á terra, temos que contar en todo caso co sector privado e non é só responsabilidade das administracións públicas. E con isto non me estou sacando responsabilidade encima. Vale, pois moitas grazas, Javier. Quedámonos con esa idea de xestión de propiedade, e xestión do mercado tamén. E ademais coa idea de que o Banco de Terras ten que ser un instrumento activo e non para nada pasivo na xestión de terras de Galicia.